O concelleiro de Normalización Lingüística, Alberto Ubiña, presentou hoxe xunto co coordinador do Programa de Normalización Lingüística do Instituto Valle Inclán, Francisco Suárez, unha nova edición do certame Benveñas Maio. O proxecto, que naceu fai 26 anos, busca promover o uso da lingua galega entre a mocidade pontevedresa. Ademais, este ano incorpórase unha pequena novidade. Sacamos adiante un certame de videoclip musical Benveñas Maio. É a primeira edición, polo tanto, unha novidade que está baseada nun mundo, como sabedes, cada vez máis digitalizado, no que os rapaces e rapazas cada vez empregan máis os dispositivos móviles e, verdadeiramente, estánse gravando películas con teléfonos móviles, curtametraxes, documentais, con todo. Pois queremos tamén sumarnos a esta onda youtubeira, esta onda de dispositivos móviles, e queremos que exista tamén un certame de videoclip musical Benveñas Maio. Banda deseñada, narración curta, fotografía, poesía, curtametraxe e videoclip musical. Esas son as 6 seccións nas que todos os alumnos matriculados nos centros públicos de Pontevedra poden participar. As regras seguen sendo as mesmas que nas edicións anteriores. A música e os textos teñen que ser orixinais en galego, por suposto, como todas as obras do Benveñas Maio, e as letras musicadas poderán ser ben de autoría propia ou ben de poesía galega, readaptada aos novos tempos. A iniciativa ten como obxectivo acadar unha maior utilización do idioma galego por parte das xeracións máis novas, incentivando a creatividade, a participación e a comunicación en galego, así como a reflexión sobre o uso e a situación social da nosa lingua. Continuar a dinamizar a lingua entre o alumnado dos institutos públicos do Concello, porque ademais queremos, e así o levamos facendo con todas as actividades que levamos adiante desta área, queremos que os rapaces e rapazas que agora mesmo se están incorporando aos centros, os que son máis novos e máis novas, son o futuro da lingua, e a eles temos que dirixir a maior parte do noso traballo, e así o vimos facendo neste tempo, e agardo que podamos continuar a facelo nos vindeiros anos. Os alumnos interesados en participar nalgún ou en varios dos certames teñen de prazo ata o día 23 de abril para presentar as súas creacións. A entrega de premios se levará a cabo o día 9 de maio no Pazo da Cultura.